Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien. Pues sí, cambiamos de sitio por problemas técnicos y vamos a la reggae. Estamos, sí. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Oye, moitísimas gracias por estar aquí, por cubrir unha vez máis esta reunión dos luns desta institución provincial, a Xunta de Goberno, que como veremos é unha Xunta de Goberno amplia, con un montón de asuntos tratados, pero creo que é de xusticia, en primeiro lugar, creo que felicitarnos todos polo acontecido onta noite, demanda a selección española de fútbol, e recordar que somos campeóns do mundo, doblemente campeóns do mundo, e a verdade é que iso sempre é un motivo de alegría, de identidade, de visibilidade no mundo, de orgullo, e por suposto Galicia, que é profundamente galega, e Ourense, que é profundamente ourensá, dentro de Galicia, que non nos poden mezclar ca costa, ni nos poden mezclar con ningún outro lugar, pero non obstante tamén somos, bueno, creo que somos españois, e por lo tanto tamén estamos moi contentos, efectivamente, de que se producira o resultado de onte, que foi moi claro, non en canto a número, pero si en canto realmente a peso do partido. Así que, bueno, con esa felicidade que nos deu e con ese un poquinho sono atrasado que seguramente temos porque nos quedamos hasta un poquinho máis tarde do que correspondía, pero todo facilita esa felicidade. Centrándonos no que é a Xunta de Goberno, porque nos con exactamente a mesma hora, como cada luns, tuvo lugar esta rolda de prensa esta Xunta de Goberno, da que ven esta rolda de prensa, e na que, bueno, pues aprobamos asuntos, un total de 38 acordos por un total de 760.000 euros, e como sempre, colaboración local, colaboración con entidades empresariais, productoras, turismo, cultura e deporte, neste caso con un marcado tinte na colaboración con entidades de todo tipo, deportivas, culturales, sociais, económicas, porque dos acordos tomados un total de 26 asociacións e clubs recibirán en un conxunto 654.000 euros para gastos de funcionamento, realización de actividades, vou desgranar as máis importantes, e o resto quedaría para a cooperación local, que neste caso é menos importante, pero bueno, simple coincidencia, ainda que tamén gráficamente decir que a Diputación traballa non solamente cos concellos, sino que traballa tamén moitísimo con entidades de todo tipo que vertebran a nosa provincia. Dentro desta colaboración que teñen, por suposto, desmenuzada na nota de prensa que se lles fai chegar, pero quero resaltar algúns apoios e algunhas colaboracións que son absolutamente estratégicas. En primeiro lugar, o apoio á Universidade de Vigo, ese tractor tamén de coñecemento que temos na nosa provincia e que nos sirve para avanzar en moitos eidos e co que temos que traballar manda man, en este caso, para a promoción do turismo, tendo en conta, evidentemente, que o turismo é, en España, en Galicia, por suposto, en Ourense, pois un sector económico fundamental, cada vez máis, pois, obviamente, a Universidade de Vigo pode aportarnos moitísimo a este sector e a colaboración é necesaria. Así que tamén unha colaboración tamén importante, e a ver se vai con sorte, non? Porque é unha colaboración importante con entidades da Ribeira Sacra, a Ruta do Viño, co Consello Regulador e co Consorcio de Turismo. Todos teñen obxectos distintos, pero todos conflúen nun mesmo territorio para ese labor diario, non? Estamos, non lles vou a negar, que nun momento de certa tensión, de expectación, porque estamos a piques de que se decida si se incluye definitivamente ou se declara definitivamente como Patrimonio Mundial por parte da UNESCO. Esperemos ansiosamente que isto se produzca, pero, mentras tanto, nós temos que seguir facendo o noso traballo, e o noso traballo é facilitar que as entidades que traballan sobre o territorio no eido do turismo, no eido do vitivinícola, con esa denominación de origen, etc., bueno, pois, que crean emprego, riqueza e que atenden o territorio, pois podan funcionar de xeito normal e con medios necesarios para elo. Tamén temos que destacar o apoio a produtos autóctonos e reconocidos como o pan de cea,
os comerciantes, as entidades sociais como a ADO, o Santuario das Ermidas para a colaboración ca súa conformación, a probas deportivas que medran ano tras ano como Gran Camiño, ou mesmo varias axudas a probas de motor que tanta afición teñen nesta provincia, non? É absolutamente importante colaborar con estas entidades, con estas actividades, porque é a maneira de chegar a todo o territorio, senón a administración directamente non somos quen de chegar a todo este territorio, mentre que as asociacións ourensás chegan a todos os sectores, ali onde a administración non pode chegar. Como lles digo, teñen o detalle na nota de prensa, pero eu vou a facer algunha cuestión, algunha referencia que me parece por a cuantía ou por a importancia da mesma, ou por ambas cousas me parece necesario suliñar. Por exemplo, a colaboración que a Universidade de Vigo, neste caso, para a promoción da formación en turismo son 80.000 euros. Ou a colaboración coa Asociación de Discapacitados de Ourense, ADO, que son 15.000 euros, ou ca área social do COP, que son 20.000 euros, ou co Consello Regulador do Pan de Cea, 25.000 euros, tanto para a exaltación do produto como para actividades de promoción, ou 60.000 euros, como decíamos, co Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, ou co Consello Regulador 45.000 euros da Ribeira Sacra para axudar as súas actividades, ou a Ruta do Ribeiro, a Ruta do Viño da Ribeira Sacra de 10.000 euros. Tamén a Federación de Comercio de Ourense, 33.000 euros para actividades e proxectos, ou tamén a Asociación a Entidade de Artesáns de Ourense, tamén para gasto de funcionamento, 20.000 euros, a Asociación de Graniteiros para participación nunha feira, 12.000 euros, ou a propia Diócese de Astorga, 50.000 euros para actuación no Santuario das Ermidas. Bueno, actividades como o Silfés, tamén colaboramos, ou como en publicacións como o Foro Ágora Termal, que dá a coñecer efectivamente as súas conclusións a través da edición dun libro, ou, desde logo, a colaboración en materia de deportes, como é a organización da proba ciclista O Gran Camiño, que tivo lugar e que son 133.000 euros, ou tamén o que recibirá a Estrela, o equipo feminino Estrela de futsal, que ascendeu á primeira división femenina, e que son 25.000 euros, igual que a 23.000 euros para o club de atletismo para a súa de actividades. Logo os rallies, xa para concluir así un pequeno repaso, saben que hai unha afección moi importante, neste caso 3 rallies recibiron axuda, o 12.000 a Escudería Piñor para o Rally Sprint Piñor, 12.000 a Escudería Ramirás para o Rally Sprint Ramirás, ou 8.000 para a Escudería Barbadás para o Barbadás Club Deportivo o Rally Mix, non? A Asociación Afiador tamén 5.000 euros, etc. Bueno, e no apartado de colaboración con entidades locais, pois neste caso vai un poquinho máis sinxela, tocou así, como noutros días, dende logo, casi sempre toca que sean a maiores, en este caso hai a colaboración a cooperación con dúas mancomunidades, nas que nos quedan, a Mancomunidade de Santa Águeda, que está formada por Amoeiro, Coles, A Peroxa e Vilamarín, e que recibe 50.000 euros para gasto de funcionamento da mancomunidade, como todas, e tamén 50.000 euros para a mancomunidade da comarca de Carballiño, que tamén na que participan Bearir, Boborás, Oirixo, Leiro, Maside, Punxín, San Amaro e San Cristóbal de Cea, que tamén recibe 50.000 euros. E logo para o Concello de Nogueira de Ramuín, unha chega de 6.000 euros para unha obra que solicita. Bueno, tamén seguimos con dous proxectos moi importantes, que son estes programas de actuación integral, o Ourense Sur, que conleva os concellos de Barbadás, San Cibrao e Pereiro, e por os camiños do Sil en Valdeorras, que xa tivemos unha reunión o pasado xoves ali para reprogramar e para continuar avanzando. Bueno, pois necesítase reformular a contratación dunha asistencia técnica para levar a cabo unha inversión, esta inversión que é moi importante. Hai unha inversión que está comprometida inicialmente plenamente confirmada de casi 15 millóns de euros, 14,5, pero en onde a Diputación se compromete a xestionar achegas da propia Diputación e de outras administracións para completar os dos programas que acadaban os 20 millóns de euros, 10 millóns de euros cada un, e non vamos a renunciar. Bueno, en definitiva, ata aquí esta xunta de goberno, hasta aquí este repaso a estes 38 acordos adoptados, estes 760.000 euros investidos ou distribuídos,
e que se centran, xa digo, na colaboración con entidades e tamén na colaboración con o eido local, neste caso fundamentalmente con mancomunidades. E este é o que nos toca por hoxe da Xunta de Goberno. Agora, quedo, como sempre, a súa disposición para calquera pregunta que me queiran facer, ben desto ou de calquera outra cosa. Así que, perdón. Sí. Cando que irades. Sí. Veña, dalle. É que rimase aquí. No. Por días, presidente. Por días. Bueno, xa temos candidata oficial, que tanto lle preguntábamos por ela. Bueno, como están os ánimos dentro do Partido Popular da capital de cara a que van a ser as eleccións do 21 ano, xa que a candidata oficial? Bueno, pois eu creo que a verdade é que estamos moi satisfeitos da designación, estamos moi satisfeitos das reaccións. En primeiro lugar, porque entendemos que a candidata, efectivamente, como decíamos, tampouco era ninguna novidade, para ocurrencias xa están outros, nos temos vamos a ver, a folla de ruta bastante marcada aquí na provincia. Mañá, por certo, teremos unha xunta directiva onde anunciaremos tamén a renovación de 5 novos concellos. E isto forma parte dun engranaxe que se vai desenvolvendo efectivamente perfectamente marcado. Como decíamos, como foi recibido? Pois mira, eu creo que moi ben, porque, bueno, creo que moi ben. Por qué? Porque a candidata é unha candidata plenamente de consenso, polo menos dentro do partido. Eu creo que aquí témolo moi claro, a candidata forma parte, era a número 2, da actual candidatura que nos presentamos, que se presentaron, e, por tanto, entendemos que toda a xente, obviamente, que vai nesa candidatura, ou que foi nesa candidatura, era a número 2, unha vez que dimite o número 1, e que dimitiu o número 1, pois, lóxicamente, era a persoa a caída. E, por outra parte, tamén xa son casi 2 anos que está ao fronte do partido, ao fronte da portavocía, e, por tanto, era a candidata natural. Evidentemente era a candidata natural. Dito isto, pois entendemos que hai que resaltar a normalidade, a naturalidade e, por outra parte, pois ser unha candidata que creemos que vai a contribuir plenamente ao consenso dentro do partido. Tamén hai que destacar a renovación que supón que por primeira vez unha muller tamén no Partido Popular, tamén sabemos que agora en outros partidos, pero logo no noso partido unha muller tamén sexa a que vai a encabezar este proxecto, e creo que agora o que toca é, unha vez aclarado quen vai na cabeza, tocan varias cousas. Continuar, pero agora clarísimamente continuar a fondar nese traballo, que é, dun lado, elaborar toda ese programa que sea quen de colaborar, de conectar ca cidade, cas necesidades da cidade, as potencialidades da cidade, non solamente nos quedamos nos problemas, que tamén nos hai, pero tamén as súas potencialidades. Entonces, eu creo que iso é absolutamente fundamental. E iso se está encargando equipos de traballo que xa estaban constituídos e que agora teñen que acelerar o seu traballo para dotarnos desa endamiaxe ideolóxico, evidentemente, ou programático, que máis que ideolóxico programático, co que temos que conectar ca sociedade. En segundo lugar, ao mesmo tempo, non sucesivamente, senón ao mesmo tempo, traballar na conformación dunha moi potente candidatura. É importante a candidata neste caso, pero é moi importante a candidatura. E a candidatura ten que ser quen de ser unha candidatura que represente perfectamente a esta cidade. Os diversos sectores que hai nesta cidade, eu creo que teño moído moito, pero creo que se irá vendo, se coñecerá, e creo que acertaremos, seguramente non sei en todo, pero seguro que acertaremos cando miremos e vexamos a nosa proposta en materia social e vexamos ao frente ou representando ou na candidatura unha persoa que perfectamente se engarce con esas cuestións. Ou cando falemos de infraestructuras, igual, ou cando falemos de deportes, igual, de cultura, igual, de seguridade e orde público, igual, de inmigración, igual, bueno, en definitiva, unha candidatura que nos permita unir a todo o partido, unir todas as sensibilidades, pero sobre todo, unirnos cas demandas da sociedade ourensá
é que tanto o programa, tanto as propostas, como as persoas que están chamadas a leválas a cabo, sexan quen de inspirar esa confianza para conquerir este apoio. Isto é o que as reflexións que fago. Bueno, creo que temos, xa digo, unha candidata de consenso, unha candidata natural, unha candidata renovadora, e que vamos a ser quen de constituir esa alternativa tranquila, serena, pero perfectamente engarzada co que son as necesidades desta cidade. E con tranquilidade. Que máis? É que eu pregunto outra vez polo tema do Concello, unha Sí. pregunta. No tema dos orzamentos do bono comercio, Sí. que, bueno, que chegará ahora, non sei se agora usted nos pode adiantar algo, sei que é da Corporación Municipal, pero vostede como presidente, se agora Ana Méndez, que é a candidata, Sí. pois xa agora, non digo que antes non a tuvera, pero que agora xa é oficialmente ela que vai decidir exactamente, todo. Exactamente. Eu agora creo que estas roldas de prensa seguramente van a ir basculando, porque eu entendo que además se establecerá un procedimento de comunicación bastante parecido ca candidata respecto que ten co presidente provincial, e por lo tanto os asuntos irán vendose ali. Pero bueno, ahora mismo en este punto vou a contestar sobre os orzamentos nun punto que estamos, o mesmo que vai a contestar ela ou que contestará ela, porque é a única voz que temos no partido. Bueno, nos estes orzamentos para o Partido Popular, como desde o principio dixemos, foron os orzamentos completamente alleos. Connosco non se negociou nada, nin anterior, nin simultaneamente, nin nada. Entón, nos fixemos o que nos tratamos de evitar o debate, e fomos claro, dicindo que estes orzamentos faltan un elemento fundamental ao noso xuicio, que é, e agora parece que xa se suman tamén, ademais, bueno, o Bloque xa estaba, pero agora parece que tamén xa se suba hasta o PSOE, dicindo que falta o informe preceptivo de intervención. E se non hai un informe preceptivo de intervención, evidentemente non hai unha fiscalización realmente económica dos orzamentos. Para nós é un punto importante, e a partir de aí hai outra serie de alegacións que formulou o Grupo Municipal, e que a mellor eu vai aclarar ela no momento determinado co grupo, pero, bueno, nós creemos que neste momento, pois, nós vamos a manternos onde estuvemos. Nós dixemos que faltaba eso, e fixemos alegación nese sentido, e non vamos a cambiar a nosa postura, porque é o que vamos mantendo, non temos razóns, vamos, algo que de repente se nos dé unha razón absolutamente extraordinaria que non víramos e que deixara sin efecto anterior, cousa que creo que non ocurrirá, pois non temos cambios respecto aos orzamentos. O noso voto é contrario aos orzamentos, foi contrario aos orzamentos, e o noso voto pois é un voto por as razóns que explicamos, porque non se nos consultou con nós, non son os orzamentos, non se nos estimaron as emendas, e, por tanto, de momento, é un voto contrario. Que non terán que aclarar serán, porque agora, por exemplo, vexo que o Partido Socialista di que agora vai votar en contra, terán que aclarar, porque o Bloque nós non vamos a facer, creo que, nada distinto do que fixemos. É a nosa posición desde o principio, non dixemos que isto non se podía aprobar. Agora o que terán que aclarar é o PSOE, porque permitiu que se aprobaran inicialmente, e agora parece que na aprobación definitiva di que non vai votar a favor. Eso, teño que preguntar a eles. E o comercio? No comercio, cando nos xa aclaramos aquí que, a ver, cando se presente, cando teñamos algunha proposta, os orzamentos son os datos que están encima da mesa, podese falar sobre eles, é unha documentación, outra é un anuncio. Bueno, pois cando se presente, nos xa dixemos a nosa idea. Nos parece que o bono comercio non se pode ser utilizado como unha arma electoral, nos parece que o apoio ao comercio conleva moitas máis cousas, entre outras cuestións, e perdeu unha subvención para o comercio, non como outras moitas. Pero axuda ao comercio non pode ser unha ocurrencia cada 4 anos coincidindo cas eleccións e tal, e, bueno, en principio, as nosas reticencias son importantes. Agora vamos a ver, cando presente, a ver en que términos presenta. Aí a diferencia dos orzamentos, que están un documento feito, un pode opinar fehacientemente sobre os mesmos, no bono comercio é un anuncio. Non sabemos como vai a ser. Queria preguntar, antes falou do tema que antes falou do tema, pois podía falar un pouco máis, non? Hoxe, creo que hoxe cando empeza, ou mañá cando empezan a valorar a candidatura da Ribeira Sacra, eu non sei se teñen algún contacto vostedes coa Xunta, saben se está vendo ese diálogo, non, que se falaba que tiña que haber para os embaixadores, ou, bueno, sí, teñen algún optimismo.
Pese Sí. aos malos informes que había, Sí. non? Que había algunhas... Sí, efectivamente, contesto primeiro. Si que hai ese contacto, obviamente, nos traballamos directamente a Diputación sempre estuvo como non pode ser de outro xeito, ca candidatura, traballando ca Xunta de Galicia, que ao final é quen articula a candidatura a través do Goberno de España, pero bueno, a nivel de aquí é a Xunta de Galicia, porque sabe que o territorio supera o da provincia, son as dúas provincias afectadas. Bueno, estás traballando con moita cautela, porque evidentemente non lles nego, que creo que calquera o pode entender perfectamente, que foi un disgusto o informes de non inscripción dos técnicos, porque eu recordo, además para min, se me permiten, unha confesión persoal, eu como presidente fui chamado no seu momento aquí a dúas reunións ou dúas entrevistas con técnicos evaluadores, e a verdade é que non sei como foron os demais, pero a min me trasladaban ao terminar pouco menos que estaba feito, non? É dicir, que lles cumplía con todo, que era unha candidatura magnífica, que tiña todo tipo de bondades, que ademais o feito de estar involucrada, que nos pedían a involucración das administracións competentes. Eu, por a miña parte, me consta que tamén a Diputación de Lugo, pero desde logo a de Ourense está plenamente involucrada e xa ven que nós estamos traballando sobre o territorio con todas as entidades que traballan sobre o territorio. O sea, que nós, no seu momento había un plan de mobilidade, nós puxemos diñeiro, agora outro día fixemos outro plan, xa nós directamente porque aquí non saliu e poñemos diñeiro, é dicir, nós máis por a Ribeira Sacra creo que é difícil traballar, non? Desde as nosas posibilidades, como Diputación, porque entendemos que é de pura xusticia, que é un activo fundamental para a provincia, e un factor de desenvolvemento para un territorio que non ten outras alternativas, non? E, por tanto, eso está claro, non? Dito ese, eu sei que se está traballando da maneira que se pode traballar, que en diplomacia é con absoluta discreción, porque é o que hai, ao final os votos diplomáticos son votos moi sui generis, moi diles, e sei que se está traballando a Xunta con total intensidade e nos estamos esperanzados, pero a verdade é que eu tampouco lles vou a negar que ese informe de non inscripción, como lle chaman os técnicos, diles, a min, en primeiro lugar, sorprendeume, desde o punto personal, sorprendeume moitísimo, porque xa digo, é que non houve nin reticencias, é que era, naquele momento, cos que eu me entrevistei en dúas ocasións diferentes, que eran dous examinadores diferentes, era unha proactividade que che daba a impresión de que aquilo, pois estaba feito, non? E logo, pois, encontrámonos con esta cuestión. Agora, sabemos que ao final a decisión lle corresponde aos embaixadores e neso están traballando dentro da Xunta de Galicia. En contacto con nos directamente, claro. máis. Nada máis. Bueno,